Un total de 10 investigados como presuntos autores de delitos contra a saúde pública, dos que finalmente 8 foron detidos. Este foi o balance da operación Jalea Real, co que a Garda Civil desartellou un punto de venda de drogas situado en pleno casco urbano de Boiro. A operación iniciouse hai un ano, cando os axentes detectaron movementos sospeitosos na contorna dunha vivenda situada no centro de Boiro, que funcionaba como punto de distribución de estupefacientes ás 24 horas do día. Tras un ano de intensas pescudas, puideron constatar a actividade ilícita, a pesar das estrategias empregadas pola responsable do grupo criminal para evitar ser detectada. Ademais de cambiar con frecuencia os métodos de distribución, realizaba paradas intermitentes durante os traxectos para as entregas e contaba cunha ampla rede de colaboradores que efectuaban as vendas en distintos puntos do casco urbano. Finalmente, o pasado 24 de xuño, os axentes procederon á detención da principal dirixente do grupo cando saía do seu domicilio. Posteriormente realizaron un rexistro na vivenda, onde se incautaron de preto de 200 doses de cocaína, máis de 300 de heroína, preto dun 100 de haxís, 12 de marihuana, 8 de crack e 15 pastillas de metadona. Ademais da droga, localizaron outros efectos procedentes de roubos, como unha bicicleta valorada nuns 3.000 euros. Os detidos xa pasaron a disposición que decretou Os detidos xa pasaron a disposición xudicial que decretou o ingreso en prisión da responsable do grupo criminal, deixando en liberdade con cargos aos seus colaboradores.